Está claro que isto é eminentemente agrícola, bueno, en principio vive deso. Estáse desenrolando ahora moito o sector madereiro tamén, o forestal. Está habendo moita actividade forestal nestes últimos tempos e ca chegada, ca posta en funcionamento dándolle o nombre ao Camiño de Santiago, pois está claro que outro motor ten que ser o turístico, aproveitando todas as características naturales que ten o concello. As pequenas explotacións, bueno, teñen o tempo contado, non, prácticamente. Si están funcionando ben explotacións grandes e o futuro será o ter as concentracións parcelarias que lles permitan a estas explotacións ter os recursos para alimento e todo eso cerca deles e poder funcionar adecuadamente. Non? A outra posibilidade que se lleve aquí é todo o que é aproveitar as características naturais do concello, non? En rutas, no camiño, nas vistas, no paisaxe, na gastronomía, non? É unha zona esta onde a gastronomía tamén é importante e é un punto a favorecer e a explotalo, non? Aproveitando os recursos turísticos que ten o concello. Nós, desde o concello, o único que se nos ocurre facer, o que sabemos ou podemos facer, é tratar de que Baleira este ben comunicado, que teña todos os maiores servicios posibles, que non perda servicios e desde o Concello facer en todas as axudas posibles para os sectores de traballo aquí en Baleira, fomentando que anteriormente xa falamos dele, non? O sector primario, o forestal, a agricultura e os servicios. E nos servicios, tendo en conta o Camiño de Santiago, é un punto económico que hai que tratar de explotar e de aproveitar. Por outra banda, é favorecer e apoiar a toda a xente que queira aquí facer algunha inversión, facilitándolle todo o posible o que precise para poder establecerse aquí. Hai xente xoven, xa, bueno, dentro debaixo dos 30 anos que está facendo unhas inversións grandes en explotacións ganadeiras que están na última tecnología que hai para explotalas, traballando xa con outro sistema totalmente distinto que se traballaba antes, pero, bueno, é indudable que a xente, estudia e busca salidas fora de aquí, moitas veces porque, ao mellor, non sabemos darlle desde a administración, xa incluindo o Concello, as posibilidades de que aquí desarrollen o traballo. Todo o que sea ter un punto de referente para que as ideas empresariales ou as ideas laborales que poda ter unha persona as desarrolle e o apoio que dá o GDR é fundamental. Entonces, nós gustaríamos que houbera moitas máis iniciativas que presentaren ao GDR, iniciativas privadas que se presentaran ao GDR, pero, bueno, pouco a pouco vamos traballando niso. Realmente non nos encontramos con problemas de inmobilismo na xente, non? Todo se fai propoñendo. Por exemplo, a min chama a atención cando empezamos con todos os actos culturales, a asistencia que hai. Dentro dun concello con 1.200 personas, con unha dispersión moi grande, porque hai sitios que están máis de media hora de aquí, do centro, cando se fai un acto cultural moitas veces está o salón de actos cheo. Cando hai a festa da Marronda, por exemplo, dalles gusto e están orgullosos de que este limpio, que este cheo de xente, que vexan que vai xente ali, o sea, non é unha xente urania no sentido de que vexan xente que lles moleste, senón que sí que lles gusta que pase xente polo seu pobo, polo seu lado, falar con eles. Se temos en conta aquí que hai mellor máis de 250 persoas maiores de 80 anos e que hai menores de 20, pois
como a xente e as institucións non fagamos algo por fijar población aquí, porque a xente este cómoda aquí, que teña os servicios aquí, que se poda mover con facilidade e que podan ver que aquí se traballa un pouco por eles e entonces se veñan pa aquí. Bueno, é un tema complicado, de verdade, vexo complicadiño o tema.